O delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, Manuel Pardo, aproveitou esta mañá a súa visita á Rúa do Progreso para comprobar o estado das actuacións na capa de rodaxe nas beirarrúas e na sinalización para anunciar que a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras ven de iniciar a redacción do proxecto de conservación das travesías autonómicas no núcleo urbano de Ourense. O delegado sinalou que se trata de definir as intervencións para a rehabilitación do firme das distintas rúas de titularidade da Xunta no concello, con especial interese na estrada de subida ao seminario. Non estamos a falar de apaños, falamos de traballos de conservación nas zonas máis deterioradas, como foron estas, máis a Avenida de Zamora, e ao mesmo tempo comentar que se está a redactar un proxecto de traballo en todas as infraestructuras viarias da Xunta de Galicia na cidade de Ourense. Un proxecto que estará, contamos, a final deste ano, para licitar no ano 2025, sobre 13 kilómetros de vías, calculamos un importe de 2 millóns de euros, dependendo da definición última. É especial tamén mención ao acceso ao seminario, e tamén traballar sobre a calle Progreso, sobre esa E10, sobre as demais rúas que son da titularidade da Xunta aquí en Ourense. En concreto, vanse definir as actuacións de conservación que se precisen nestas vías, tanto nas beirarrúas como a do firme da calzada, que poden ser complementadas con pequenas melloras na drenaxe, na sinalización e no balizamento, coas que se consiga unha mellora da vía onde se garantan as condicións mínimas de seguridade viaria na circulación.